Agora sí, temos connosco a Valeria Paul Carril da Universidade de Santiago de Compostela. El é experto en ordenación do territorio, desenvolvemento endóxeno, é dicir, o desenvolvemento local a partir do propio territorio, especialmente no mundo rural. Ten un especial interese nas, podemos dicir, as áreas liminares, tanto as periferias urbanas, ese entorno periurbano tan propio de Galicia, como, neste caso, as zonas transfronterizas. E vai presentar o seu traballo, a síntese, este libro que tedes aí na bolsa, que repartían arriba, a síntese da análise e do diagnóstico territoriais do futuro AECT Raia Seca Xerés Xurés. Cando queiras. Ben, bo día. Vou intentar cinguirme totalmente o tempo. En efecto, esta primeira presentación ten que ver co resultado deste proxecto que se desenvolveu ao longo deste ano, que é o libro que tedes aquí. Obviamente, resumir un libro pois que en cada versión lingüística ten máis de 80 páxinas, porque está en trilingüe e complexo, ímolo facer moi rápido. E, en primeiro lugar, quero agradecer pois a oportunidade que nos deu a Deputación de Ourense a través do concurso de poder participar nesta elaboración, e tamén agradecer a equipa. Hoxe hai varias persoas da equipa de traballo que puidemos facer este traballo. Debo dicir, vou non manifestar, nun tempo récord, porque tivemos que facelo moi contrarreloxo, porque xa sabemos como son as convocatorias europeas, como funciona todo, e ao final pois hai moi pouco tempo executivo realmente para traballar e ir de lo ver feito no cronograma. Cal é o noso contexto? O noso contexto é este. Isto queda moi lonxe, é a fronteira Luxemburgo, Bélxica, Alemanha e Francia, pero de onde partimos? Xa hai moito tempo que noutras rexións europeas, isto chamanlle gran región en francés, o meu alemán é moi malo, e aquí leva moito tempo en que as rexións, cada unha delas ten o seu plan, ten a súa forma de operar, a súa forma de traballar, e o que hai que intentar é que elas traballen en común. E, de feito, leva moito tempo desenvolvendo, máis de unha década moi longa, un plan territorial, unha estrategia territorial conxunta. E cada unha delas, se vos fixades, se vos mirar ben o mapa, veríamos que está tocando teclas distintas, está facendo unha linguaxe distinta. Parte do problema é intentar integrar e intentar facer iso en común. Non compre que vos dea máis detalles, a aplicación aquí é verdadeiramente un desafío. O noso contexto particular, citouno antes o representante da Xunta de Galicia, en boa medida bebe de documentos europeus. Quero subliñar dous moi rapidamente. A Estrategia Territorial Europea, que é a primeira que di que a ordenación territorial e as estrategias territoriais deben funcionar por áreas transfronteirizas, xa o di nos anos 90, e depois a Axenda Territorial Vixente, houve varias versións, pero a actual tamén vai na mesma dirección. Particularmente, no caso de Galicia e norte de Portugal, afecta o programa POCTEP que está vivo do período actual, 21-27, e como avanzou, de feito, o representante da Xunta, se miramos as distintas áreas de cooperación que hai establecidas, cada unha delas tocou unha tecla ou dixo que o seu foco era nunha cuestión en particular. Se imos concretamente a Galicia Norte, cando lemos o documento, dámonos conta que a área que está subliñada como área funcional é Xerés-Xurés. Polo tanto, entendemos e asumimos que o que se trata aquí é de traballar nesta dirección, centrándonos nesta área. En particular, se miramos o documento xa nos dá unhas determinadas indicacións. Xa nos di onde seguramente hai que apuntar esta estrategia, que é o que fixemos aquí. E, de feito, basámonos nesta orientación en particular. Se me permitides, tamén contexto é o traballo que a mesma equipa desenvolveu nos anos anteriores para o Río Miño, non porque sexan particularmente parecidos, nin porque os documentos sexan equivalentes, nin moito menos, pero sí que nos deu un know-how de como operar e como traballar. E, en particular, no noso contexto, está esta área. E o primeiro que teño que dicir, xa se dixo, pero creo que é moi relevante que digamos, é que nós partimos dun acordo político producido, efectivamente, hai xusto 2 anos. Digo isto porque saiu continuamente, tanto no proceso de participación, que agora explicarei, como se fala con actores que están fora disto, pero que obviamente son relevantes no territorio, por que estes concellos? Pois son estes concellos porque son concellos que participaron do acordo político no 2022 e nós partimos desa área. Digo porque
sistemáticamente sai moito, pero isto é algo que a equipa, por suposto, non cuestionou. É a área con 18 concellos, son 18 concellos. Non? Cal foi o noso traballo? O noso traballo foi a través do concurso que fixo a Deputación de Ourense a finais do ano pasado, e o que fixemos foi operativamente, realmente, un traballo en 4 meses. O primeiro mes foi para preparar o traballo de base, o segundo mes foron sobre todo as entrevistas. Para nós isto é fundamental, o traballo fundamental foron as entrevistas con 40 persoas, son as que nos deron as pistas e as que nos dan os contidos e o acento deste traballo. Nos podemos ter o noso criterio técnico, pero que é fundamental escoitar a xente do territorio. Realmente o da voz é un pouco liado, pero teño que ver eu? Ou isto, quero dicir, non creo que sexa eu, non? Vale, así, mellor, vale, pero si realmente é unha lata. Sí, bueno, pero teño que ter así. De acordo, pois, claro, bueno. No mes de xuño preparamos un primeiro documento, que ese documento foi o documento que foi sometido a consulta e, sobre todo, que foi debatido nunha sesión na que houve varias das persoas aquí presentes, sobre todo alcaldes, e falamos para que ese documento, antes de publicarse, antes de aparecer o libro que tedes aquí, fose un documento que xa tivese unha certa validación, non fose un documento validado. Insistimos, o máis importante foi isto. O máis importante foi o diálogo con 40 persoas, na inmensa maior parte no territorio, foi cando pudemos obter os argumentos que están aquí. Foi un traballo moi intensivo, facer 40 entrevistas en un mes realmente complexo, movéndose polo territorio, pero para nós foi o esencial, e foi onde sacamos as cuestións. A estrutura, un matiz interesante, a estrutura deste documento basease en boa medida no concurso, é dicir, nós estamos aquí respondendo ao concurso, reorganizamos os apartados, pero respondemos. Digo porque antes dixeronme, non? Nun mundo ideal, como farías isto? Pois seguramente non precisamente así, pero isto responde á natureza dun concurso que foi a finais do ano pasado por parte da Deputación de Ourense dentro dun proxecto europeu que xa foi mencionado. Por lo tanto, temos estes apartados, análise, diagnóstico, e tamén vai aparecer moito seguro ao longo de hoxe, non? Cales son as accións, cales son os proxectos, isto non está aquí. Isto non está aquí porque o documento é un documento de análise e diagnóstico. Son as bases para facer iso, pero non corresponde aquí tomar as decisións, que eso irá, intúo, nunha fase posterior. En relación co tema demográfico, que vos vou contar? Non? Supoño que non é preciso que dea moitos detalles, si dicir algo que se vai repetir moito. E aquí temos unha planta municipal moi distinta no lado portugués do lado galego. Polo tanto, isto inflúe irremediablemente cando acumulamos os datos e explicamos como un territorio a banda da fronteira. Non é que sexan territorios realmente distintos, é que a cuestión é que os concellos son distintos por procesos históricos contingentes. Os concellos no lado galego son máis pequenos que no lado portugués e, polo tanto, pois, por exemplo, cando miramos os totais, obviamente, pois, totais no lado portugués saen moito máis altos. De todos os xeitos, a nivel de dinámica demográfica, sí que temos unha situación un pouco contrastada entre 2, 3 concellos, dependendo do indicador que miremos, no lado portugués e o resto do territorio. Que o resto do territorio é unha situación caracterizada por dúas cuestións. Avellentamento alto ou moi alto, dependendo dos indicadores que tomemos da demografía, e caída demográfica. Excepcións a este panorama, pois 2, 3 concellos de Portugal, que aínda que ás veces en macrocifras seguen perdendo poboación, sabemos a través dos documentos demográficos e a través das cifras, sabemos que están gañando poboación parcialmente e estáse producindo un certo rexuvenecemento. Está pasando isto no lado galego? Parcialmente, individualmente, en algún punto, pero non é xeral e non se manifesta nas macrocifras. En todo caso, e por iso son moi importantes as entrevistas, sí que sae a perspectiva de que isto poida pasar. E sí que sae tamén, que isto é bastante relevante, a cuestión hai chegada recente de inmigración, en particular no lado portugués de inmigración procedente do Brasil, no lado galego inmigración procedente de Venezuela, especialmente evidente na comarca da Terra de Celanova, pero tamén noutras comarcas de Perú, por exemplo, e isto estáse notando. Ás veces notase en cifras
que non superan as decenas de persoas, pero obviamente nas dimensións demográficas das que estamos a falar é moi relevante e normalmente son de idades activas, é dicir, de idade con poboación activa. O reto, por descontado, é que esta xente que chega quede. Isto é unha cuestión tamén esencial, é dicir, que non pase por aquí, non, e depois marche a outros lugares. Desde a perspectiva económica empresarial, temos máis ou menos o mesmo. De feito, cando fixemos este apartado, o que se dicía que estamos relacionados ca dinámica demográfica, a cuestión é que, sobre todo, en Arcos de Valdevez e en menor medida en Ponte da Barca, no lado portugués, hai un desenvolvemento industrial moi potente os últimos anos. Tamén hai algo de desenvolvemento industrial en outros lugares, isto é unha evidencia, pero seguramente nas macrocifras non se nota tanto ou notase moito menos. Desde logo, o concello no que se ve máis claro, é que se ve máis clara a presencia de activos no sector industrial e de novas empresas Arcos de Valdevez. Isto está moi relacionado ca extensión, digamos, do eixo principal industrial que temos en Galicia e Portugal, que é o eixo atlántico. Arcos de Valdevez quedou plenamente integrado nel a través da construción dunha infraestructura, ten solo industrial, ou creou solo industrial, e, polo tanto, pois está nesta dinámica. E esta situación contrasta un pouco co resto, pero aquí volvo a dicir o mesmo. O ámbito de estudo é o que é. É o ámbito que se decidiu que fose o ECT. Por que digo isto? Porque pode ser, de feito sucede, que en algúns destes casos hai polígonos industriais xusto no límite fronteirizo con outro concello que está ao lado no lado galego. Isto é evidente. Ou incluso algún destes concellos teñen solo industrial recente, aínda non ocupado, pero que se acaba de abrir. Claro, estamos falando dos datos a día de hoxe e en relación cos límites que se nos marcaron. En relación co turismo, que é unha das cuestións que aparece máis, o que é o Parque Nacional, lado portugués, que é realmente un destino moi forte e con moitísima capacidade de movilización. Fixadevos que aí aparece un concello que non mencionou até agora, non? Un municipio en portugués que é Terras de Bouro, cunha notabilísima capacidade de aloxativa, e depois co Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés no lado galego. En todo caso, a cuestión turística é algo que vai ir aparecendo moito nos próximos minutos. Desde a perspectiva dos recursos endóxenos, fixemos unha dobre entrada, recursos relativos a cuestións ambientais naturais, recursos relativos a cuestións culturais. Obviamente, sistematizar isto é imposible. Pedíasenos, de feito, beber dos proxectos que se desenvolveron. De feito, houve moitos proxectos que se fixeron xa no pasado, que hai catálogos de elementos patrimoniais, polo tanto, non podíamos dicir cuestións totalmente novas, senón que teñamos que partir diso. Quero subliñar os espacios naturais protegidos, no caso do patrimonio ambiental, obviamente os dous parques, sobre todo cun pacto transfronterizo xa asinado no 97, como se dixo aquí, e depois, no caso cultural, manifestar a existencia de determinados elementos que son comuns a lado e lado e que son moi relevantes. Non vou listalos porque non acabaría nunca, pero obviamente hai un sistema de fortalezas vinculado á fronteira que podría ter unha xestión, unha lógica conxunta. Hai determinados elementos ou determinadas áreas que son especialmente particulares desde a perspectiva do seu funcionamento fronteirizo, Castro Leboreiro no municipio de Melgaso, ou ben, por exemplo, o Couto Mixto en Baltar, Calvos de parcialmente moi pequeno, pero tamén en Montalegre, en Portugal. Temos unha serie de elementos que vinculan e que son moi interesantes e que son nos que habería que poñer a énfase de cara ao futuro. Insisto que hai catálogos patrimoniais feitos, nos en boa medida vivemos disto e actualizámoslo en función do que nos dixeron as entrevistas, porque os catálogos sempre se considera que son insuficientes, pois o que fixemos foi sumar máis elementos en función do que saiu nas entrevistas. Desde a perspectiva de equipamentos, servicios e infraestructuras, simplemente dicir, nesta especie de colmea, con paneis, que tivemos en conta 6 grandes temáticas, 6 grandes cuestións que non vou poder detallar, van a aparecer máis ben no diagnóstico. En relación co mapa de actores, que era o seguinte apartado que nos pedían moi relevante, aquí teño que diferenciar entre os actores que son estrictamente públicos e os actores que son público-privados ou privados. No caso dos públicos, obviamente, a organización territorial é moi distinta ao lado da fronteira. Non compre que me deteña sobre isto, pero non é o mesmo a Deputación no caso galego que as comunidades intermunicipais no caso portugués. Aínda que as poidamos homologar, non son exactamente o mesmo.
Por tanto, isto créanos un diferencial ou relevante desde a perspectiva da organización da administración local. No lado portugués hai as freguesías ou agora as unións, porque de feito estes municipios son municipios non moi afectados pola unión forzosa de freguesías en moitas ocasións. E en cambio no lado galego sí que temos as parroquias, pero as parroquias non teñen ese recoñecemento. Isto é algo que apareceu, de feito, con entrevistas que se facían con actores a escala parroquial, con asociacións de veciños, dicíannos moito, no lado galego, nos non temos a escala da aldea ou da parroquia, directamente está o municipio, o concello, no lado galego, e no lado portugués, en cambio, estaba. Isto é así, recollémolo, son mundos distintos. E depois, moi importante, nese mundo público-privado están os GDRs GAL, Grupos de Desenvolvemento Rural no lado galego, Grupos de Acción Local ou asimilables no lado portugués. En este caso, dicir que son actores moi relevantes. E moito ollo, é moi relevante para esta cuestión, administran fondos líder, típicamente, de formas distintas nun lado e outro na fronteira, fondos que en boa medida son concurrentes co que se pode chegar a facer con Interreg. Por lo tanto, aquí apareceu unha cuestión que era a necesaria implicación destes actores que entre eles traballan, en moitas ocasións, tamén con calquera proxecto que se faga de carácter transfronterizo. Moi relevante no caso portugués a existencia dun grupo de acción local ou para grupo de acción local que adere, que é moi relevante porque a súa escala é o Parque Nacional. Isto non existe no caso galego, pero desde logo un actor importantísimo e moi relevante en toda esta cuestión. Isto xa co diagnóstico, o diagnóstico fixémolo como adoita ser clásico a través do DAFO, por lo tanto focalizándonos en cuestións moi específicas. Seguramente algunhas son esperables, as fortalezas baséanse en boa parte do que xa expliquei. Moi importante que as debilidades son as debilidades que se nos relataron. É dicir, isto aparece a partir do traballo que se nos dixo. Nos podemos ter o noso criterio técnico, por suposto, a ordenación e a lógica e a justificación disto o que nos fixemos, pero isto aparece a partir do que detecta o territorio. E o territorio detecta que o reto demográfico é unha cuestión esencial, que equipamentos e infraestructuras de servizos, malia que a perspectiva xeral é positiva, hai determinadas carencias que se detectan. O parque de vivendas é algo que aparece sistemáticamente, en múltiples sentidos, pois, por exemplo, cando chega a poboación nova que non ten acceso claro a vivenda, que hai moita vivenda abandonada ou moita vivenda en mal estado, etc. Os dispositivos de protección, porque ás veces son percibidos, e de feito nas entrevistas aparecía moito, como un pouco afastados da xente, e como un pouco afectados do propio territorio, nun lado e no outro, con distintos matices, pero isto apareceu moito. O turismo, que é interesante que en determinados lugares é visto como o que falta, en outros territorios é visto como que sobra, entón é interesante que vexamos que xa o turismo ten estas lecturas ambiguas. E os lumes. Somos conscientes, de feito, isto foi un dos temas que apareceu na xuntanza que tivemos en xullo, que se fixeron moitos esforzos neste sentido, pero segue aparecendo isto como unha cuestión que nas entrevistas sistemáticamente se di que debería traballarse máis. Houbo moitos esforzos, houbo interregs nesta dirección, que de feito están listados aquí, dicir, non dicimos nada que non estea, pero no territorio segue percibindo que se podría facer máis. Por lo tanto, pois recollémolo como non podría ser de outro xeito. En relación cas oportunidades, este proxecto EO, este programa de cooperación EO, e a aparición dunha serie de infraestructuras, por exemplo, o tren de alta velocidade aparece moito como unha oportunidade moi relevante, externo, porque non está no propio territorio. Desde o punto de vista das ameazas, é interesante que en moitas ocasións, e de forma contradictoria, porque é unha política europea, aparece a política agraria común como un problema porque en parte desmantelou a base productiva. E isto aparece moito nas entrevistas. E, polo tanto, considerase que isto é unha cuestión a arranxar. E o mesmo, volvo a dicir, en relación cas infraestructuras. Aínda que a valoración xeral é positiva, sempre aparece a cuestión de que faltan algunhas. Por tanto, habería que prestar atención a esas. Integramos o DAFO
Vou citar simplemente 4 cuestións. En Fortalezas e Oportunidades, a idea, e a partir de aquí, pues, por suposto, un plan de acción podería atacar nesta dirección, é que se faga un desenvolvemento territorial sustentable baseado no patrimonio natural, sobre todo, que é o que, digamos, que ten maior potencia, maior forza no territorio. En relación con ameazas fortalezas, o que acabo de explicar, a gandería. Existe moito potencial, existe moita forza no territorio, sexa potencial ou sexa existente, pero a cuestión que hai é que se percibe que a política agraria común non está tocando nesa dirección, en termos xerais. Por lo tanto, aquí hai unha cuestión que se podería traballar. As infraestructuras viarias, insisto, que sempre aparecen con esta ambigüidade, poderíase facer máis, pero xa hai un recoñecemento de que se fixo moito, e os temas ambientais tamén aparecen ás veces con estas ambigüedades que estaba comentando. Tivemos que facer un diagnóstico específico, con isto remato, queda un minuto, da cooperación transfronteiriza. Aquí fixémolo a través de 2 grandes mundos. Un son as limitacións e os obstáculos. Hai unha serie de limitacións que teñen que ver, por exemplo, ca diferente organización do sector público. Ás veces, dicían os alcaldes do lado galego, é difícil interlocutar co lado portugués porque os niveis non son equiparables, e ao revés. Do lado portugués, dinnos que é difícil interlocutar co lado galego porque non é equiparable. Esta é unha cuestión que o AECT, por suposto, podería incidir e aparece moito. Despois, a distinta xestión dos outros parques, o Parque Nacional xestionase de unha maneira moi distinta ao Parque Natural. O Parque Natural ten unha oficina no territorio e ten un funcionamento moi dictado por como funciona a comunidade autónoma, como funciona a Xunta. O Parque Nacional tivo uns anos, en especial os anos da crise, que estivo un pouco pois non xestionado, non deixado, pero nestes momentos ten un plan encima da mesa con investimentos asociados por parte do Estado, e ese plan está aí, é dicir, que estáse traballando nesta dirección, non? A Rede Natura 2000 é unha rede teóricamente comunitaria que aplica ao lado da fronteira, pero os modelos de xestión son distintas. Isto aparece moito, que a Rede Natura 2000 en Portugal significa unhas cousas, a Rede Natura 2000 en Galiza, España, significa outras, a pesar de que é unha cuestión central. As vacías hidrográficas son compartidas, pero aparecen moitas cuestións de xestión diferencial. A sociedade civil non está igual organizada nun lado que no outro. E despois, os obstáculos e custos fronteirizos. Isto é un tema que os que se dedican a temas europeos teñen aí o dedo posto, o ollo posto, porque hai un instrumento que está encima da mesa desde hai moito tempo a nivel europeo para intentar solucionar isto. De momento non existe, dicir que é un instrumento, non sei, diría eu, eternamente pendente, que implicaría mellorar esta cuestión. Pero estes son os obstáculos que aparecen segundo o propio proceso que fixemos. En primeiro lugar, legais, administrativos e institucionais, e en último lugar, son os que menos se citan e o que menos forza se lle dá, culturais e lingüísticos. Digo isto porque esta cuestión, en moitas ocasións, noutras fronteiras, é a primeira. De acordo? Co cal, aquí non temos ese problema. E tamén seguramente deberíamos partir desta cuestión. Nós non temos problemas de culturas distintas, nin de linguas distintas e que nos impida a comunicación, senón que estamos noutra situación. En todo caso, isto é algo que está encima da mesa, insisto, a nivel europeu, moi debatido. Hai cuestións, sí, vou poñer o dedo na ferida. Pois sí que hai cuestións. Fíxose un trillo, ou planificouse un trillo, un sendeiro integrado entre un lado e outro da fronteira para articular Xerés-Xurés. O lado galego non está ao mesmo nivel ou non está igual de publicitado que o lado portugués, nin marcado, nin demarcado, até o punto pois que as publicacións se fixeron por separado. Despois, cuestións son consciente que se fixo o proxecto Valor Xerés-Xurés e que de aí saíron moitas derivadas, pero incluso actualmente dun parque e as porcas do outro teñen símbolos distintos e teñen lóxicas distintas. Non digo que teñan que ter o mesmo, non sei, pero falta ou aparece, non? Incluso na sinalética, isto apareceu moito, pois símbolos distintos, non? E lóxicas distintas, co cal non parece que esteas formando parte do mesmo mundo, non? Entón, esta cuestión é unha cuestión que, a pesar, insisto, que se le han feito moitos esforzos, segue aparecendo. De feito, por exemplo, en varias entrevistas dixeronnos o contacto entre as portas sí que se produciu, é verdade, houve proxectos que propiciaron ese contacto, pero poderíase facer moitísimo máis. Bueno, pois ese moitísimo máis, seguramente o AECT podería activalo e podería facelo, non? E despois, en relación con posibles solapamentos, con sinerxías, con... claro, xa foi mencionado.
temos unha parte do territorio que está solapado coa FT Río Miño, isto per se non é un problema, de feito, os 3 municipios, cando falamos con eles, dixéronnos que para eles era positivo estar en 2 ACTs, por lo tanto, nada que dicir, por suposto, pero evidentemente hai que traballar ou habería que ver como isto se articula. E depois, polo outro lado, temos a cuestión, que isto apareceu máis lado galego en determinadas entrevistas que fixemos nos 3 concellos que son do Val de Montorrei, que está aí outro ACT, a Eurocidade de Chaves Berín, que existe, non? Por lo tanto, están estas cuestións que hai que traballar. A pregunta, a reserva da biosfera, apareceu antes, debería ser subsumida polo ECT, deben seguir sendo 2 entidades aparte, isto foi unhas cuestións que tamén apareceu. Como se articularía isto cos GDRs, cos GAL existentes, ou, por exemplo, con a DERE Peneda Xerés, que xa existe? Son preguntas abertas. E pensamos, non, que, ante todo, hai que poñer a poboación local, ante todo, hai que ter en conta os actores existentes, institucionais, e, sobre todo, quen ten que ter un papel articulador en todo isto, e foi o que dixemos na última das páxinas deste documento, é o ACT Galicia Norte de Portugal, porque o que leva moitísimo tempo traballando, obviamente, aí, co cal o que debe regular a interrelación, seguramente, entre ACTs que se produzan ou que se estabelezan a unha escala inferior a Conxunto de Galicia Norte de Portugal, pois debería ser este marco. Moitas grazas pola vosa atención, paseime 4 minutos. Sinto.